Boas, María. Hola, Marina. Que nos vas recomendar? Vexo que é moi negro, moi negras as pastas. E creo que por aí vai pois, o tema da, por aí vai, porque do libro. É precisamente unha novela negra. É a segunda entrega dunha serie que se chama Vicus. E este segundo é Un lugar aquelado, o autor é Beto Luaces. E vendo a repercusión que tivo primeiro, o primeiro era unha novela negra que estaba protagonizada por un arquitecto que se chamaba Senén Barreiro. E neste... Ah, perdón. Dime que... Non, me equivoco, eu coñezco, pero non é así. Pois esta segunda, Senén Barreiro pasa un segundo plano e o protagonista é Manuel Peixoto, que é un amigo de Senén Barreiro. Non temos que ler o anterior... Non, son aventuras totalmente independentes. Neste caso, pois, transcorre en Vigo e transcorre en... A trama é arredor das empresas conserveiras que as familias catalans abriron en Vigo, en casi toda a costa galega. Pois aquí hai un empresario que aparece escabechado nunha lata de conserva e a partir de aí hai que seguir a trama. A mí este tipo de novelas gústame moito porque gústame a intriga, o misterio. Cando digo os asesinatos, porque forman parte da novela negra, non? Suele ser un tipo de novela que lle gusta a moita xente, sí, porque entretén, evade, e despois, se transcurre, onde transcurre? Transcurre en Galicia, en Vigo. Sí, transcurre en Vigo e tamén na Serra do Suído, que as familias están relacionados con esa zona, e o autor, Beto Luaces, o seu pai é tamén da Serra do Suído, entón tamén sempre recurre a sitios coñecidos, o entorno. Pero interesante, eh? Sí, vamos a recomendar. É de editorial Volanda. A editorial Volanda, é un pouco raro, xa dixemos. Sí, comentábamos antes que o formato non é moi habitual en novela, é un poquinho grande demais, pero bueno. Bueno, pero non pasa nada co tamaño. Para ler, tampouco é... Se sempre o pasamos ben, da igual que sexa grande ou que sexa corto. O importante é que o pasemos ben. Pois vamos recomendar para que o lean, non o esquezan, non o olviden. Coller esta novela que ademais está ambientada en Galicia. Pois xa saben, Vicus, o seu próximo libro. Un lugar aquelado.